como cada xoves, en este caso xoves 19 de febreiro, pois deixando atrás o entroido xa a medias, porque ainda nos quedan citas, como estivemos dicindo, e saudando xa os nosos contertulios de hoxe. Que hoxe temos algún cambio, porque temos de vacacións a Víctor Tato, que é o entroideiro por excelencia da mesa, tamén temos hoxe libre a Manuel Peña. Así que saudamos a Chema Ferreiro, que hoxe sí que nos acompaña novamente. Bo día, Chema. Moi boas a todos e a todas. E hoxe, pois, recuperamos aquí un tertuliano que fai tempo que non viña por aquí, que é Roberto García, que está aquí volvendo a ser tolo cos cascos. Roberto, bo día. Bo día, que tal? Como estades? Pois nada, que facía tempo que non viñas, xa non sabes como vai isto dos cascos, ou que? Non, debe ser, bueno, eu sempre tuve un problema coa tecnoloxía, entonces Tamén pero me pasa a min. De todas maneiras non veu porque sabedes que é moi forofo do Celta. E a última vez que foi o partido perdeuse en Balaídos e estuvo 17 días por ali. No, a ver. Hai que decir 17 días, non 15. Hai que decir, home, que o mellor equipo non temos, pero o mellor campo témolo, que o drenaxe, o sea, a chuvia que caeu. Bueno. A chuvia que caeu aí non fixo buratos como hai aquí, sí. no Carballiño. Bueno, sigue connosco Ana Domínguez. Ana, que a ver, que despois me olvido de saudarte porque xa te saludei antes, pero para saludarte tamén como con tertulia. Pues de nuevo, moi buenos días a todos. Eu non escoito nada. Sí, Ana, te escoitamos moi baixiño. Ti escoitas? Ti escoita? A ver, ahora. Non se escoita nada, non está. Ahora sí me escuchan. Bueno, pues entonces vuelvo a dar los buenos días a todos. Que solucionamos aquí que Chema escoita moi baixiño a Ana, pero bueno, ide falando mientras solucionamos os problemas técnicos. Eso. A ver, tocará falar do entroido. Mira, eu fui un ratiño onte a ver o enterro da Sardiña, porque fun a ver aquí o compañeiro Tato, claro. Caracterizado de Melania Trump. Outra vez, sí. Queimaron o meco de Trump esta vez. Bueno, estaba na súa salsa. A verdade é que estaba na súa salsa, o igual que no desfile de Masido, igual que no desfile do Carballiño, estaba na súa salsa. E bueno, non sei se queredes comentar algunha cousiña de como foi todo, do que vistes. Un pouco comentar, digamos, o entroido, que eu penso que estuvo moi condicionado polo tempo e restou un pouco de asistencia, non? Bueno, pero bueno, a xente participou, veíase a xente disfrazada e tal, quizás menos que algún outro ano, pero bueno, decir, hai que entender que a situación climatolóxica pois non propiciaba moito a sair, non? Roberto? Home, sí, eu suscribo que di tema en canto que o tempo, non? Que non axudou, a verdad que fixo tamén algún que outro estrago antes de todo do entroido, pero bueno, eu sigo dicindo o de sempre, non? De que falta motivación. Eu creo que cada vez estase deixando ir, levar, que a ver que sucede e que siga así, sin facer algo novo, tratar de... Porque, sabes por que lo digo? Digo porque hai xente que se implica moito no tema do tarma. Aquí temos unha persona, un tertuliano, que é Víctor Tato, que se involucra moito. Incluso temos a un concelleiro, que é Manolo Dacal, que tamén se involucra moito, que lle encantan os carnavales. Pero eu non vexo que exista esa simbiosis entre a hostelería, a xente e tal. Eu creo que teñen que facer reunións para ver que se pode facer, que se pode innovar, porque ao final ti sales, home, ti Chema xa, con todo respeto, xa tes unhos anos que me vas ver o desfile e quedas na casa. Pero eu ainda salgo a tomar unha copa por aí, pero é o único que hai, non hai outra cousa aí, sabes? Eu algunha copa tamén salgo a tomar. Estás xa dando por sentado de quedar na casa. Bueno, eu hasta máis tarde, Bueno, que aquí que saibas que fun un dos promotores dunha charanga ao Rozabilis que foi emblemática aquí no Carballiño. Que, por certo, Chema, perdona que aparte de isto que non falamos dos premios, non? Que xa dixemos outro día que destacaba esta comparsa do Iris, os Parrandas, se levaron o primeiro premio en Ourense e no Carballiño. E ollo, que temos unhas comparsas
que se levaron varios premios en Ourense, porque mira, en Ourense non sei cantas comparsas habería, pero está claro que moitas. E tivemos primeiro premio en Ourense para os Parrandas do Irixo, porque a verdade é que iban espectaculares, pero é que tamén se levou un premio en Ourense, quero recordar agora que era o terceiro, os Arrieiriños de Dacón, e cuarto premio era varios grupos, entre eles a Asociación de Partovia e entre os veciños de Partovia e os azucarados de Maside. Sí. É dicir, 4 comparsas da nosa comarca estiveron nos premios de Ourense. Bueno, Así creo que temos unhas, o que decía Roberto, xente que traballa moito durante todo o ano e o fai moi ben. Sí, que quero aproveitar para decir que hai que darlle un aplauso a esa xente e motivalos e para que sigan. Bueno, motivados están, bueno, digo, perdón, pero cando eu falo de motivalos non sei, facer algo máis. No, facer algo máis. Iso, en primeiro lugar, hai que felicitalos. Eu sei do traballo que fan, era espectacular a charanga, pero que levan 8 meses traballando, é dicir, se implica moitísima poboación dali en este tema, que non é un tema menor, e eu creo que é moi importante. O que si é verdade, e o fío do que di aquí o amigo, vamos a ver, que ocorre? Estás todo moi circunscrito ao paseo que se o fai desfile. Aquí. O desfile. O meu concepto do entroido é outra cousa, non? É un pouco reinos todos de todos. A troula. Isto sabes que agora se quedou máis suscrito o enterro da sardiña, porque eu recordo que antes o enterro da sardiña pois sempre era un enterro, non? Unha escenificación, sí. Pero agora é unha pequena peza teatral, con sátira, con humor, e quizáis nos queda eso como ese entroido o que dis tú, de sátira, de humor. E ademais, e os disfraces que non teñen que ser espectaculares. Na Coruña, que eu nacín ali, pois hai os choqueiros que na Rúa da Torre, e o disfrace de 4 caralladas que tes na casa, pero ríense un con outros, métense con, e é moi bonito, non? E eu creo que aquí perdeuse. Nós, afortunadamente, vivimos outra etapa que era de outra maneira, e quero dicir que eu iría máis en esa dirección, que nós podamos estar aquí e el non está disfrazado e eu vou disfrazado, entón métome con el, en fin, este tipo de cousas que eu creo que se perden, porque ao final remata o desfile e o 85-90% da xente vai se para a súa casa. No, e o que decía Roberto tamén, claro, hai moita competencia, pero sí que é certo que quitando o día do desfile, que é cando máis xente ves na rúa, o resto dos días, pois se ve, bueno, o tempo non acompañou, pero o entroido no Carballiño non se estira máis, porque claro, tamén hai moitas citas en outros sitios. Sí, pero por exemplo, hai moita competencia. Vemos que en Xinzo entón as batallas cas formigas, claro, a pero fariña. eso, competir con eso. Claro, bueno, pero quero dicirte, estás convertindo en unha cousa que non é, isto non é un sambódromo, non é o desfile que se fai en Brasil. Non, pero bueno, xa fan, oye, en Brasil acaba o entroido e xa empezan a traballar o ano que ven. Quero decir algo, Ana. Sí, yo lo que quería comentar a ras de lo que están ustedes hablando. Yo, por ejemplo, salí el martes en la mañana pensando que habría alguna charanga por ahí tocando o haciendo espectáculo y me sorprendió ver que no había nada que disfrutar el martes en la mañana, ¿no? Que solamente se enfocaron en ese desfile de la tarde, que estuvo espectacular, pero que en la mañana no había ese ambiente festivo de carnaval con música por las calles, como yo recuerdo que sí ha habido otros años, ¿no? Yo sí lo extrañé mucho, el ver algo de música, porque claro, las calles también estaban vacías completamente, entre que ya está cerrado el comercio el martes porque era festivo y que no hubiera ninguna actividad que disfrutar en la mañana, a mí la verdad se me hizo muy extraño. Sí, o que di Ana é digamos, unha verificación da realidade. Tú vas aquí, veñen xente de fora, e eu pregunto, esa xente que ven as comparsas charangas de outros lados, quedanse despois do desfile aquí? A cear, a tomar unhas copas, moi raro. A xente vaixe, etcétera, e o que ocorre é que o entroido tradicional, aquela cousa que de estarnos metendo uns con outros, estáse a perder. Eu creo que habría que recuperarlo. Eso sabes en que se queda moito agora? No sábado a noite. O sábado a noite, pero pola noite, porque pola tarde tampouco hai tanto ambiente, pero pola noite que salían esta agrupación musical os de sempre, creo que se chaman, non? Que é unha charanga que se move, que fan espectáculo. A verdade, levan 3 anos facendo con moito éxito, porque van percorrendo os locales de hostelería, animan a xente a sair á rúa,
E aí sí que hai quizáis un pouquiño, hai imitacións, Sí, a sí, xente sí. sale con disfraces ás veces como dis tú, do primeiro que encontrou unha casa pero con ironía, caracterizados máis que E hai outra disfrazados. cuestión que é a seguinte, nestas datas as comparsas, charangas e as coplas que se facían, digoche porque eu as fixe, era un pouco meterse e reírse ca corporación, con situacións que se están vivindo en todo o ano o povo e tal, pero sin ánimo de faltar a ninguén. E eu creo que iso hai que recuperalo, é digamos, unha iniciativa que eu avanzo desde aquí, levo dicindo sempre, pero que tamén indica o fío do que di Roberto, de que faltan, digamos, un pouco de impulso ilusionante, non? E en este aspecto, pois, eu creo que o Concello, o Grupo Gobernante, debería de sacar algo máis da cabeza. É que en esa parte eu quería, por exemplo, eu quería incidir en dúas partes. A parte que ten que ver, a ver, non se lle pode votar tamén, é certo, toda a culpa ao Concello, pero el ten que ser o motor, Claro. o que sea, Eso se o trata. que parta a iniciativa de que imos facer. Entonces, como se fai eso? Pois eso é pois falando con certas agrupacións, pero facendo un traballo, traballando, que é o que estamos dicindo. 3 semanas ou 4 ou un mes antes do entroido, oye, pois imos facer isto, imos facer tal, e a ver como sae, non? Ou como decía Ana, pola mañá, pois non hai nada. Home, eu, por exemplo, eu poría, porque, claro, hai que facer un entroido que sea para todo o público, pois, cativos, pa xente maior e pa xuventude que se quere divertir, pois con eso da troula, como fan en Laza que tiran fariña ou non sei se en Sí, sí, outros fariña sitios e ou formigas. tal, Sí, o que pasa é que formigas. esos son actividades que veñen de Claro, vello. pero entonces, por exemplo, se ti pola mañá non tes nada, o sea, por solo unha charanga e tal, pois estás escoitando, moita xente non sale. Eu, por exemplo, non é dar unha idea, poría o desfile pola mañá, despois a xente pode quedar a comer, o sea, nos restaurantes tal, e despois pola noite a xuventude que quere pois seguir a troula e demais. Non sei, é unha iniciativa, non, que se Sí, pode. Bueno, pero a ver, Roberto, pero estás deixando outra vez solo o desfile. Nos estábamos falando de innovación, o desfile, pois se xa é a tarde, me refiero. No, eu decía cambialo pa mañá. Porque Sí, pola pero me mañá, refiero sabes, pa que hacha terías que en buscar todo outra momento. actividade para a tarde igual. Claro, Sí. porque por exemplo, Ademais, perdoa, os desfiles sí que é certo que son sempre pola tarde, porque senón hai moita xente que non pode acudir. Tú fíxate en Ourense pola tarde, en Ribadavia pola tarde, en Maside pola tarde, no Carballiño pola tarde. Igual pola mañá é un pouco máis incompatible. Pero o que di Bueno, Roberto martes é festivo. manifesta sí, unha pero non en realidade. todas partes. Pero bueno, unha idea. Unha idea. sí, é unha Pero idea, que- non é que Pero eso sempre existiu aquí, por lo menos dende que me lembrei, non? O desfile, pero é compatible con outro tipo de cousas. E logo pasa unha cousa, perdoa Chema, é que ademais vedes que o luns pola tarde tamén hai desfile en Maside, non? E o domingo pola tarde hai en Ribadavia. Bueno, Ribadavia está un poquinho máis tal, pero Maside e Carballiño están prácticamente pegados, son as mesmas comparsas, prácticamente as que participan, é como facer a mesma actividade dúas veces, non? Sí, sí, pero es que é así, é que insistía, eu lembrome cando estaba Loli Seijas de concelleira de Cultura, pois facíase o desfile e facíase un concurso de coplas, co cual incentivabas Claro, eso me que a refería a xente unha actividade se diferente. unificara e vamos facer un grupo, eu que sei, a ser do Carballiño e vamos unha charanga, nos apuntamos e vamos a trolear, que de que se trata. E eu creo que aí é un debe do grupo de goberno que ten que existir e que hai que facer algo máis, non? Pero desafortunadamente non solamente é no Carballiño, no Carballiño, no Irixo, por estuve no Irixo outro día vendo o desfile, que por certo non topei a Tato, pero si vin a charanga, vamos, Sí, a comparsa que desfilaba, levaban sí. e tal. E moi ben, pero claro, pero depois a noite fun e prácticamente non había ninguén Mira, disfrazado. a ver, non pasa solo co caso do entroido, porque mira, me acabo de acordar, non, que teño aquí o Día de Rosalía, que é o próximo día 23, hai unha entidade cultural que, bueno, é o Zoco Gueceta, que é unha tenda de deseño galego, pero que é un espazo cultural con moitas presentacións literarias. Mira, van a celebrar o Día de Rosalía o luns con caldo de gloria, con unha caracterización de Rosalía e Murguía, con, bueno, unha dúcia de música tradicional, pandereteiras, escolas de música, participando para darlle ambiente, non? Esta é a actividade que fai unha entidade, o Zoco Gueceta, unha entidade, non?
A actividade que fai o Concello do Carballiño é unha peza teatral. É a única actividade que temos polo Día de Rosalía. Quero dicir, non? Que a veces vemos que gañan as iniciativas das asociacións ou dos Pero colectivos. gañan, pero é máis, por exemplo, aquí o compañeiro Tato, tertuliano con nós, é un dinamizador de todo este, pois habrá que apoyarse en este sentido. Oye, que te parece, Tato, vente pa aquí, podes argallar isto, e que recursos te podemos poñer para que tú fagas unha cousa deste tipo, porque a verdade que é así, están falando da Pepa da Loba, o Entroido e tal, bueno, pois por que unha xente ten unha dinámica distinta a que o área cultural do Concello non fai nada ao respecto? Pois habrá que facer esa reflexión, sin ser excesivamente crítico, pero eu creo que hai que modificar a tendencia. Pero isto é unha parte de unha actividade concreta, pero desafortunadamente, se vamos áreas por áreas, pois casi que todo denota que este grupo está un pouco deprimido. É que, a ver, é que xa antes dixen parte deso. O que denoto é que van en automático, non? Van en como acaba de señalar Carmen, non todas as actividades que se van facer noutros sitios, e aquí só unha actividade teatral. Probablemente, se eu collo o teléfono e chamo a Tato ou a outras persoas, que hai moitas que se acollen o tema cultural, non? Dar trela, todo eso, oye, podense argallar outro tipo de cousas, e é chamalo, e non estamos dicindo de que vou traballar máis ou vou facer máis, senón que prácticamente probablemente cho fagan eles. Mira, Porque non é decir, mira, que necesitades, non, que nos facilitedes este espacio, ou que tal. Non estamos falando tampouco de o millor moito recurso económico, mira, nin nada. Digo isto porque é para sacar un pouco o peito. Cando eu estaba en responsabilidades de goberno neste Concello, pois creamos puxemos a Festa da Cachucha, hoxe un referente. Sí. E é máis, é unha prolongación do Entroido. Bueno, aí sí que tamén ademais está ben pensado un pouco fío do que decías antes, Roberto, e hai un desfile pola mañá e outro pola tarde, o da mañá máis cativiño, pero quero dicir, hai animación de rúa todo o día, a verdade que sí. Volvemos a insistir nos desfiles. Eu non teño nada en contra dos desfiles, pero non é o único que hai que facer. Xa. Hai que ir como van na festa da Cachucha, vai a xente disfrazada, hai que darlle unha continuidade a todo eso e unha prolongación para que vaya polas rúas, para que a hostelería poda realmente beneficiarse dese tránsito da xente, pero eu vexo que, digamos, que a festa de... Por que daquela se fixo a festa da Cachucha? Bueno, porque nos sentamos e valoramos esta posibilidade. Por que nos fai a festa do grelo ou a festa do garbanzo? Bueno, non pero sei, eu aí sí por que decir algo. eu aí sí que vexo un acerto que se incorporase ou que se sumase, non, a festa da Cachucha e o domingo de piñata. Me parece ben. Porque aí animamos o xantar e a gastronomía, que decías, pois é unha festa que naceu así como da nada. É unha continuidade do se consolidou. Entroido. É unha continuidade do Entroido. Claro, está claro. E sinceramente o desfile da Cachucha, ademais que trae algunhas agrupacións de fora, é representativo tamén de outros entroidos, se suma as carrozas de parada, é dicir, é distinto. Pero eu lembrome cousas que se fixeron, non? E que realmente ahora pois non hai nada que podas visualizar como unha cousa importante. Eu lembrome cando na Praza Roxa puxemos area da praia. Area da praia. Sí, Bueno, no ano 95. pois foi un éxito, porque todos os anos participaba xente, se facían torneos de Que era futsal. volei praia ou... Volei playa. Como Había voliplaya, Voliplaya. fútbol Playa, sí. Pero que playa. hubo un momento que eu xestionei a posibilidade de facer unha proba valedera para un campeonato determinado, non sei se era de España ou de Galicia e tal. Quero vos decir con isto que tampouco hai que ser moi listo para sacar algo da cabeza, que non só pelos, non? Quero vos decir que falta, ou por exemplo, eu lembrome que na piscina puxemos unha ludoteca, que a xente podía ir a coller un libro, estaba tal, bueno, e dirás que bueno, pois é algo sin un coste excesivo e que permite realmente pois dinamizar un pouco isto que eu insisto e lamento ter que dicilo, non o vexo aquí no Carballo. E solo para cortarte un pouquiño, cando falabas de eso de ese camión que volcaba area para por a voliplaya o fútbol sala, eu podo che decir, se tiña 21 anos, e podo che decir que nese espacio entre a area as
terrazas, por aí, o millor había entre cativos, Sí, unha xóvenes e demais, o millor había 400 personas. Tranquilamente. E agora cando levas visto eso tal? Pois eu non o vi máis. Bueno, pues entonces vai no debe de quen ten a responsabilidade de dinamizar isto. Pois vamos a facer agora unha pequeniña pausa e deixamos logo pausa tamén para o entroido e seguimos repasando nesta tertulia a actualidade dos nosos concellos e algunhas cousiñas máis destes días de entroido nos que aínda andamos. En Fisaude queremos coidarte. Fisioterapia traumatolóxica, xeriátrica, deportiva e neurolóxica. En Fisaude dispoñemos das máis novidosas tecnoloxías. Ofrecémosche tratamento integral para recén nacidos e asesoramento en lactancia materna. Clases de gimnasia hipopresiva, exercicio terapéutico no embarazo e fisioterapia grupal para bebés e mamás. Pide cita no 988 270951 ou en Clínica Fisaude, en Aller Ulloa 50. En Fisaude, coidamos de ti. Yo soy ese viajero que va por el camino, por brechas y veredas, buscando su destino. Escucho alegres trinos de ave alborera, rumor de fresca brisa de tierra morena. Y miro en las espigas dorados sus trigales, como en las que se mecen muy verdes los maizales, y serpentean las bardas de piedras quebradas, casitas con arcones de adobe blanqueadas. La Virgen del Cerrito que alivia nuestros males, nos da sus bendiciones, milagros y bondades. Con fe los mexicanos le brindan su canto y todos la visitan. Desde México, Taquería La Chilanguita, aquí en Carballiño, los esperamos. México, México, te llevo en el corazón. Grupo Pacholo, empresa logística dende os anos 60. E agora tamén o teu taller de neumáticos Michelin para a comarca do Carballiño. De parte da xerencia e do persoal do Grupo Pacholo, desexamos unhas felices festas a todos os clientes e veciños. E un próspero aninovo. Clínica Principal, centro de medicina xeral e especializada ao seu servizo no Carballiño. Dispoñemos de recoñecidos profesionais e tecnoloxía punta aportando solucións aos seus problemas de saúde. Chámanos ao teléfono 988 27 15 62 ou consulte a nosa páxina web clinicaprincipal.com. Estamos en Rosalía de Castro 27, no Carballiño. No Carballiño, psicotécnico Xoán 23. O teu centro médico para renovar o permiso de conducir ou de armas. Levamos máis de 25 anos coidando da túa saúde. Estamos en Rosalía de Castro 27 ou para calquera dúbida no 988 27 15 62. Psicotécnico Xoán 23. O teu psicotécnico no Carballiño. Non sei se queredes falar de algún tema máis, pero mira, ahora na pausa publicitaria estábamos falando e non nos vamos a olvidar tamén do entroido tradicional, non? Porque decimos, Xinzo, Verín, estes concellos do Triángulo Máxico teñen unhas figuras tradicionais ancestrales. Aquí nos queda tamén algunha, porque temos os recuperados felos de Boborás que volveron a salir de Feas, que volveron a salir en Boborás. Sí. Os rodos de Pazos de Arenteiro, que tamén volveron a salir nesa recuperación das tradicións, e os felos de Garabás, que abren cada ano o desfile de Maside, que é a única figura aquí que temos tamén tradicional e que conservamos, que me decía Chema, en tempos viñan ao Carballiño, pois sí, en tempos viñan ao Carballiño. Estabas falando de Patricia, vamos, de Boborás. Bueno, pois efectivamente dinamizou eso, saliron outro día, e máis, ela mesma cantou, que canta moi ben, co dúo Explosión. Sí. Pero ela cantou na festa do entroido. Sí. Ajá.
Sí, no pabellón, aí estuvo... Eu pensei que era que ganara o Benidorm Fest, pero pois non era. Bueno, Pero mira, porque non se presentou. No, canta ben. Eu, como... No, e ademais, perdona, esa festa de Entroido tamén é nova, é de hai uns anos, é non? recuperada. Para xuntar a veciñanza. Recuperada, efectivamente. E logo os felos de Feas, a verdade é que son unha figura diferente, e que parece ser que había aquí e que se perdeu. Pues É claro, unha figura moi, pero, unha decoración, teñen uns sombreiros feito con papel de periódico. Pero aí onde hai que ir? E os rodos que tamén se levan facendo moito tempo. Todo tipo de cousas, se me voras, pues, as mudacións, os bailes esos que fan, Tamén o de todo tipo de Xuvencos. cousas que hai que recuperalas e mantelas vivas, pero para iso hai que ter sentimentos e ter ganas de Bueno, facer as e hai que ter esa figura tradicional, porque aquí no Carballiño penso que non hai ningunha. Aquí no Carballiño tiñamos no seu tempo, que recordo eu nunha entrevista con Felipe Sanén, o historiador, que mo contaba, aquí os felos de Garabás viñan o Entroido do Carballiño e recitaban tamén as coplas. E aquí o máis tradicional que temos falando de coplas son os liborianos. Sí. Que é a comparsa máis antigua e Sí, a que máis sigue antiga, sí. mantendo como figura tradicional, a verdade é que non que saibamos Claro, non hai máis. pero aí entra esa parte que digo eu que hai que aglutinar asociacións, falar, ver que se pode facer novo, porque o día de mañá os liborianos poden decir, pois mira, xa non creo, porque, oye, eu vexo xente xa que leva moitísimos anos aí, algúns da miña idade, pero non sei, non vin agora algún chaval de 20 anos ou tal que quera, sabes? Hai algún, pero claro, menos. Sí, pero porque o millor xa leva 3 xeracións. Mira, aí eu levo Bueno, aquí o relevo van a ser os Carballiños de Suena logo, porque son esta charanga que leva 3 anos animando pola tarde e noite. Pero eu quería, Sí, perdón, a ver, no, como non levo ouvido, pero non ten que ver, o sea, non ten que ver con Entroido, pero sí ten que ver coa dinámica, non? Eu falo, por exemplo, cando foi as Navidades, non? O Nadal, que faise un concurso de escaparates para a hostelería e po comercio. E eu vexo que só participan 4 de un lado e 4 de outro. Pero por qué? Porque eu estuve falando con algúns e di, mira, é que o primer premio son 200 euros. O sea, é que 200 euros non me chegan e hai algúns que son moi ingeniosos. Eu falo do que ganou da hostelería hoxe, que recicla un montón de cousas e demais, gastou 250 euros, pero bueno, reciclando cartón e demais. Oye, eu non sei como están a economía do concello ou demais. Moi ben non debe estar porque temos planchas en vez de ter os buratos tapados. Pero o que digo eu é, oye, se ti incentivas con xa sea económicamente ou con outras cousas que se podan facer os comerciantes, os hosteleiros, oye, máis xente pois faría eso, e veríase máis bonito, e vería máis xente de fora e demais, porque o que se trata é de atraer xente, o turismo xenera cartos. Temos lo que ver que en España entran 90 millóns de personas todo o ano, que non sei que porcentaxe do Producto Interno Bruto, pero no Nadal, claro, xa o falamos aquí en varias ocasións, no Nadal se está perdendo unha oportunidade boa porque agora hai moito turismo navideño, que antes igual non había, tú te quedabas no teu sitio e disfrutabas do que había no teu, pero agora hai moita xente que se move solo para ver luces navideñas. Claro, pero é que este ano aquí Carballiño en Nadal non é un referente. Pero é que digo isto porque luces ou decoración. A colación. E bueno, sabedes, creo que foi fai 2 anos, o ano pasado, bueno, todo é má do Ferrero Rocher, non? Sí. Que foi de Ribadavia. Pero é que este ano foron tamén xente a Ribadavia, que me dixo que había casetas e tal. Pero como? Pero vamos a ver, hai empresas que se dedican ao turismo que fixeron o triángulo Allariz, Ribadavia, Vigo. Pois Carballiño está desaparecido en ese tema. Por qué? Porque non é atractivo, non é unha cosa que alguén lle interese. Mira, pois vamos a ver, eu que sei, as charangas do Carballiño, por decir algo, non?
algo así, pois sí, hubo empresas que Sí. facían ese paquete e hubo moitísima xente. Claro que tú aí tes que presentar algo novo ou sumarte ao carro, por exemplo, que decía Roberto. Ademais do das luces de Ferrero, tes outras opcións, como facer unha decoración diferente. Mira, por exemplo, en Lalín fixeron as casitas de Nadal e tamén vai moita xente, xa non digamos a Llariz que fai a decoración navideña. Aquí, eu creo que a esta hora xa estamos centrados no que vai a ser a gran festa do ano, que é a festa do pulpo, unha vez que pase a cachucha. Non se presentan propostas diferentes, é dicir, xa sabes que despois da cachucha a seguinte cita é a festa do pulpo e despois vai en esa dinámica. Pero volvemos ao mesmo, a festa do pulpo tamén, que se fai de... Eso prácticamente faise solo. Sí. Porque que faz? Eu xa estou oindo que creo que tamén cando sean a festa de setembro xa non van traer a Panorama este ano, porque xa eu aquí na Julio Rodríguez Soto xa temos todo, cada coche que pasa tum, sabes? Anda, pero é que o sea, é o mismo de sempre. Eu creo que hai que falar, mira, hai que falar máis coa xente, hai que ser máis humilde, hai que ser falo da xente da corporación. E sendo así, consíguense máis cousas. E o mellor fanche hasta o traballo, porque estamos aquí, falamos de xente que van contribuir a que as cousas vayan mellor, non? Eu creo que o grupo de goberno está máis inmerso agora en cuestións de proxección política para algúns membros deste grupo do que vai a suceder, porque dentro de pouco pois xa vamos a entrar na dinámica de presentar socialmente candidatos e candidatas das distintas opcións políticas. Bueno, e antes temos ese traspaso da alcaldía. Bueno, ese traspaso da alcaldía xa sabedes o que penso eu, non? En estos termos, o razonable que sería neste intre era que a alcaldía tuvera un home ou unha muller do Partido Socialista. Vale? Non se fixo así. En este momento, sí, mentres está Fumega de baixa. É dicir, afortunadamente está mellor, pero non se incorpora ao seu posto e leva moitísimo tempo. Eso non é normal. Evidentemente é unha anomalía que non estaba prevista dese acordo e desde o meu punto de vista o que tiña que facerse era o tema de que fora un membro do Partido Socialista. E o último ano, se eles consideran, eu creo que non se vai a facer, pois darlle o traspaso ao Partido Popular. Eu particularmente, igual, mira que o reitero en todas as tertulias, que creo que non se vai a facer por un problema de sentido común. Primeiro, o Partido Popular está gobernando, é verdad, de alcaldía interino, pero está gobernando, non? O referente aquí é o portavoz do Partido Popular, que hoste de alcalde en funcións. Entón, é unha anomalía. A mí constame que hai certo malestar en xente do grupo de goberno na parte do Partido Socialista. Eso é así. Entón, que ocorre? Bueno, pois ocorre que de algún xeito, pois eso se ten que rapidamente trasladar. Que ocorre? O último ano? Bueno, pois o último ano é unha incógnita, igual me equivoco eu, pero que sepa todo o mundo que se abriu un expediente a Paco Fumega de expulsión do Partido Socialista por facer ese pacto, todos aqueles que no momento de que se transfira o último ano a alcaldía ao Partido Popular, iso ten que ir a pleno. Por lo tanto, se teñen que manifestar todos os concelleiros e concelleiras e automáticamente, hasta donde se eu, e me dixo xente da executiva do PSOE, é dicir, que se trasladaría inmediatamente outro proceso de expulsión a aqueles que votaran este tema. Sí, vale. Por eso veremos a ver que pasa. Por eso, e eu, como daquela, que eu non sabía nada do que desafortunadamente lle pasou ao alcalde de que tuvera que poñerse de baixa, eu dicía que había unha fórmula bastante clara, que poñerse de baixa en aquel momento, o ter un problema familiar que te permita pois deixar a alcaldía en función. Desgraciadamente tú que por de baixa. Pois por eso te quero decir, pero eso sí, pero de todas maneras, mandamoslle un saludo que xa este millor, porque unha cousa non ten que ver coa. Pero o que decías, Chema, era que se pode prolongar esa baixa e quedar
o alcalde en funcións como alcalde Claro, ata o final. claro, Pero claro. eu penso, por algunhas veces que teño falado, que sí que se vai a facer un traspaso como tal. Pero Outra hai- cousa hai- é cal sea o resultado. Bueno, vamos, Hai unha vamos hai, a ver. hai, Vamos a ver, hai unha claro. cousa, o que dixo Chema, si, non solo por parte da executiva que dixo creo que dixeches, non, da executiva do O executivo do PSOE, de que Santiago, está sí, sí. A mí me comentaron eso. están, o sea, por todo isto que pasou deste pacto, sino tamén concelleiros do redor da Sí, comarca, sí, e demais, sí, que sí. tamén hai algúns que levano dito de frente que non están de creo acordo, que- pero olvidaches unha parte tamén que tamén hai xente do Partido Popular que tamén non está de Claro que acordo non, claro porque que levo manifestado a través Claro que non, das no, redes no, sociais en outras aspectos Claro, de que non. pero tamén lle podemos dar a volta. Hai xente que sí está de acordo. Aí habería que ver quen está máis de acordo ou menos e iso se verá nas urnas. Pero vamos a porque decía recentemente, acordaste noutra tertulia, que cando veu aquí Luís Menor, que é o presidente do partido, defendeu que este pacto do Carballiño incluso é extrapolable a outros concellos onde se dé unha situación similar de ingobernabilidade. Pero É eso- dicir, non están para nada Eso arrepentidos. é o que din Crees que de portas cara a pa galería? Fora, portas pa Ajá. fora. No. Eu tamén pensei o seguinte, máis, eu creo que eu pensaba que o presidente da Diputación, Luís Menor, avalaba a todos os efectos, incluso a persoa que está ahora como primeira do Partido Popular. As últimas noticias que teño é que están buscando xente para encabezar a lista aquí. Non Que non sería José Castro. eu en principio. Eu deixo aí, non? Pero que incluso tamén se valoraban outras persoas que poden estar hoxe na lista, mulleres, basicamente, e que puderan perfectamente... Bueno, é que xa foi tamén bastante extraño, non? Cando se constituíu a executiva, a xestora, que tampouco estaba, o sea, que quen encabeza a xestora do Partido Popular o Carballiño non é quen encabeza, o sea, tampouco é bueno, Pepe Castro. vamos a ver. Que non sei se iso é habitual, vamos. Eu non sei se me dará un garrotazo, pero vou dicilo. O presidente da xestora era a persoa que quería o Partido Popular que fose candidato. Pero el non quere. E eu dixe, e el non quere. Non quere, vamos, é unha persona que eu... Pois ou o convencen ou vai Bueno, Pepe Castro A min ou hai que a buscar ver, outra opción. eu considero amigo meu, Sí. conozco ben, unha persona seria, pero el non quere. O sea, non mo Pero era a principal opción. non mo leva dito el directamente, pero sei que non Bueno, Eu que sei no tamén. E depois hai outra en cuestión. política non hai nada seguro, E hai- igual de no, aquí a E hai la... outra cuestión colateral, que é, digamos, un pleito que ten co Concello por a súa empresa, en fin, que iso de alguna vez... un conflito de intereses, de dice, interés, podría ser. sí, de interés que non ten culpa a empresa del, non, sino Sí, simplemente... pero que o mellor impide que pero, haxa ese entendemento. Hai digamos, un problema que está para dilucidar a hora de uns cartos que teria que darlle o Concello. O que pasa é que, bueno, decíamos tamén a semana pasada eso, que de aquí ás eleccións municipais hai que buscar opcións, alternativas, que de candidaturas non está nada escrito, pero antes sería ese relevo de alcaldía que, cando nos demos contas, hai que facelo, veremos en que queda. Claro, pero estamos, a ver, ahora xa que nos metimos en futuribles, ou tal, está o PP, está tamén quen sería o candidato do PSOE e quen sería o candidato do BNG. Exactamente. Porque no BNG tamén hai, Porque o sea, tamén hai, o sea, tú o de espazo común xa o tes claro, home, porque non o mencionaches. home, Que foi o de espazo común eu creo que vai ser quen vai ser, non vai ser Pachi Vázquez, que é o presidente do espazo común. Pero tamén galeguista. temos o BNG, que non sei Sí. se Chema Bueno, ten algunha información, pero aí tampouco hai non nada teño- claro. Sei os mesmos rumores que sabedes vos. Sabedes que hai cousas que están perfectamente definidas. Eu entendo que o mellor valor que ten hoxe é Sofía, non? Pero, bueno, en todo caso, hai unha organización política que terá que argumentar o que sexa no seu momento. É o que creo. E o que crea a meirande parte da xente, porque o someto aquí
e seguramente que dicir, pois está facendo un bo papel. Pero vamos, en todo caso... E como se decide no BNG? Hai unha asamblea? Hai unha asamblea tal e a partir de aí pois se decide. E como decíamos, tamén o Partido Socialista, porque si Fumega non se presenta candidato, aí tamén abrimos outro melón, que sempre se falou de que sería o sucesor sería Diego Fernández, pero tampouco está claro en función do que pase tamén con ese traspaso. Con independencia do que pasen en todas as organizacións políticas, hoxe quen vai a ter un impacto máis negativo é o Partido Socialista neste momento en Carballiño, porque hai unha tendencia a nivel global que funciona e que hai muitísimas... Fala así con miras as próximas eleccións eleccións municipais. Eu vexo que hai xente socialista, la concellera de Cenge, no? De Cenge, como é chaman? A que te refieres? A rapaza que é tertuliana... Lorena. Lorena donde? No, de Punxín. De Punxín, non? De Punxín. Do Partido Socialista? Sí, Lorena Peleteiro de Punxín. Pero Lorena Peleteiro manifestouse claramente en contra desto. En contra do pacto do Carballiño, deixou eso la dignifica moito. O posto que tiña na executiva porque non estaba de Bueno, acordo. eu non a mencionei antes, pero bueno, dixen ao redor da comarca que había xente que se había manifestado. Pero ademais Lorena o fixo públicamente, porque eu aquí nunha entrevista lle preguntei, non quiso meterse en máis tal, pero si dixo que non estaba de acordo. O igual que tamén o fixeron persoas do Partido Popular que tamén se manifestaron públicamente, o sea, non é un plato de bo gusto para ningún de... Pero sabes o que pasa, Roberto? Aquí pasa unha cousa. Decía antes Chema que igual de portas para fora se di unha cousa e para dentro se di outra, non? Pero eu tamén vexo que de portas para fora, a ver, como digo, non oficialmente tamén se di unha cousa, pero logo todos levantan a mao como se non se houbera dito eso. Claro. Tamén hai moito deso. Disciplina de partido que leva ese tipo de... Exceptuando Rosa Fuentes, que me parece que xa leva 2 plenos, polo menos que eu recorde, no que manifestou un sentido diferente ou unha opinión diferente á do propio partido, pero... A ver, eu vou decir algo. Eu creo que, que me corrija Chema, que foi, o sea, tuvo labores de goberno e demais. Eu creo que para gobernar, primeiro, tes que demostrar, o sea, aparte de un liderazgo, de ter as cousas claras o que queres facer, tes que ter unha claridade de diálogo con todo o mundo. Eu vexo que porque aquí vemos que se busca, non digo ahora mismo no concello, digo fora do concello, no? Que pasan noutros concellos que poden ser do tamaño do Carballiño e de outras rexións de España. Insultos, vejacións e alteracións. Aquí eu non vexo que haxa eses insultos, pero é que non se lle pode decir nada o grupo de goberno, porque se lle está pedindo, por exemplo, a veces un papel que ello dan 24 horas ou 48 horas para poder ver se esas actuacións ou esas iniciativas cumplen as normativas, as reglas ou demais, de que, oye, pois creemos que isto non se va a hacer, e entonces parecía que foran uns tiranos a veces, o sea, hai xente que non, o sea, que se lle pon os pelos como escarpia que salten. Roberto acaba de dar un tema moi interesante de poñer un río da mesa. Eu creo que hai unha creba democrática aquí. Creo que en este momento non son, digamos, conscientes do que está significando este tipo de actitudes. Por exemplo, que tú estés en un debate, en un pleno, digo isto porque eu asisto bastante a estes plenos, e resulta que porque teñas tasado un tempo concreto, se acabou la intervención. Non, mire usted, aquí estamos en un debate e hai que ser permisivos cando unha persona que nada máis que unha vez ao mes, e por certo, ahora que non permite que a xente participe nos plenos, que pola mañán ás 9:30, que é un auténtico escándalo. Unha persona non pode chamarse socialista ni chamarse demócrata cando faculta que non permitas nin tan siquiera a intervención. Sí, e bueno, e había e outro día non esperaron nin 10 minutos por Sofía. Bueno, e dixo outro día Peña aquí nesta tertulia que iba a haber tamén un cambio ou nos rogos e preguntas, que non sei se era que se iban a limitar. Pero vamos a ver, eu
sei no como funciona todo isto, non? É dicir, hai limitación temporal de darlle a información concreta e os expedientes. Impídese a participación cidadán. Outro día, sin ir a máis, hubo unha plataforma Sanidade que quería debatir no pleno unha cousa que era uniforme con respecto a prácticamente todos os partidos políticos. Negáronse. Bueno, pois estos son fachas. É un comportamento facha. E toda aquela persoa que non o entenda así está totalmente trabucada. É dicir, que ocorre? Antes decía tamén Roberto, un goberno de coalición. Eu estou gobernando, eu fui un teniente alcalde con Pachi. Para min, reivindico que foi probablemente o mellor grupo de goberno e as cousas que se fixeron de fai moitos anos aquí no Carballiño. E sabemos o que era, eu sei como é Pachi, e Pachi sabe como son eu, e como era o difunto do non se volveu a facer ninguna obra máis. O sea, no, pero es que aí están as obras que acreditan un traballo feito. Ilusión. Que hai que facer? Primeiro, respeto nas decisións. Eu xa sei que despois de aqueles acordos que tes, cada un ten que facer a política. De feito, nós, daquela, pois, perdimos un concelleiro. Pero iso vai no tema. É dicir, pero que ocorre? Alguén pode criticar que se fixera mal por parte de, en este caso do BNG, a acción de goberno? Para nada, para nada. É verdade que hai un momento que tú dices, mira, hasta aquí vamos xuntos. Vamos. A partir de aquí, depois, cada partido que faga como que se considere oportuno. Bueno, pois isto sucedeuse. En este momento, isto, desafortunadamente, primeiro, é atípico, en canto, digamos, a que o Partido Popular e o Partido Socialista que se están matando a nivel estatal, matando. E que aquí pacten é difícil de entender. É difícil de entender, porque ademais que isto non é con respecto a todos os a parte concellos, é denigrante hacia a imaxen exterior, porque falamos de Trump, falamos de outro, falamos de tal, e ver agora a imaxen que se dá no Congreso eu que vin onte a comparecencia de, o dos mércores do Congreso dos Diputados, a mí dame ganas de pechar, de apagar ese. Lamentable, non? Escoitar cosas que se dicen ali, pois son absolutamente... Pero volvendo, o sea, aquí aquí o Carballiño. Eu son malo por refrás, como é, non se pode predicar e dar trigo, ou como é o refrán. Unha cosa que predicar é outra dar trigo. Ou dar trigo. Entonces, eu, por exemplo, recordo cando gobernaba o Partido Socialista e o señor agora alcalde en funcións, pedíalle nas reunión de comisións, pois os papéis para poder verificalos, para poder velos, tal, non sei que. Bueno, pois agora el non nos dá, o sea, ti non podes, ti tens que ser coherente agora, tal, porque se non eres... Pero para iso hai que ser demócrata. Ser demócrata é unha manifestación... A ver, eu non podo, sabes que non temos as mesmas ideas e moitas cousas tal, pero eso non ten que ver que nos vayamos a pelear. Incluso ti eres do Depor e eu sou do Celta, o sea que xa vamos a ver que vamos a ver, pero ten que haber un punto de encuentro e ten que haber a veces donde ceda un e donde outro. A democracia é ese punto de encontro. Democracia é unha cosa. Eu son do BNG, vale? E eu teño a mesma, digamos, corresponsabilidade do que se fai aquí co que se fai en Ribadeo. Se eu non estou de acordo, voume para a miña casa. Se mañá hai unha cuestión absolutamente atípica dun acordo que vulnera os meus principios e os principios da miña organización, me quedan dúas opcións. O tragar, que é o que están facendo aquí, tragando, ou marcharme para a miña casa. Que ocorre? Que aquí son unos impostores. Ni son socialistas, ni son demócratas. Vale? E ese é un problema grave que sucede aquí. Non se pode consentir esa actitude. E eu lamento enormemente de algunhas persoas que foron comigo na lista do BNG, non? E eu, decir, entre eles o alcalde, non? E Rosa tamén foi comigo unha lista do BNG, non? Eu sempre estuve no BNG. De acordo? Non estuve en ninguna outra organización política. Non quer dicir isto que non discrepe co BNG. Moitísimas veces. As discrepancias hai que dalas onde hai que dalas. Pero a línea ideolóxica é moi importante. E eu non identifico ao Partido Socialista diante destas persoas. E decía antes, non? Si ves o que vino onte na televisión, dice, oiga, pero hasta aquí chegamos.
Bueno, pois hasta aquí chegamos, que nos quedamos en tempo, que son as dúas, así que graciñas a Roberto, a Chema e a Ana por participar nesta tertulia. Nada, pois a próxima máis e mellor, porque seguramente con máis xente, mellor non sei, porque bueno, non é mellor ou peor, pero a ver se recuperamos algún tertuliano de Roberto e que Roberto veña algunha vez tamén por aquí a visitarnos. Graciñas, feliz semana a todos. Veña, un saúdo. Festa de Cachucha.